Estar aquí, para min é unha honra estar na clausura dun curso de AEBA, desta institución xa absolutamente veterana que forma parte da paisaxe do Barco e de Valdeorras. Moitísimas gracias e moitos parabéns a Araceli polo teu traballo todos estes anos que ás veces compartimos. Sí, desde... ya cogido el micrófono, yo te iba a dar eso, pero ya bueno, te dejo, no, ya te dejo. E que compartimos momentos e además en momentos complicados, ¿no? Algunas sí. Iniciativas de colaboración desde o Concello, cando era concelleiro e ela era presidenta da EVA e bueno, e o equipo directivo que estaba traballando e por suposto tamén a xerente Luisa que anda por aí. Entonces, parabéns polo teu traballo, un placer foi compartir eses momentos e deixas un legado moi potente, pero que estou seguro que o novo presidente Carlos Terán Junior, pues parece que é un bucle Carlos Terán, que ao mesmo tempo reflexe tamén o espírito de AEBA. O espírito de AEBA é modernidade, en este caso o novo presidente é innovación e modernidade e raíces, como era Carlos Terán, o primeiro presidente. Entonces eso compaxina esa virtude de AEBA que permanece no tempo, pero nunca é igual, ¿no? Igual que incluso a propia empresa de Terán, de Carlos Terán, que sigue sendo a mesma, pero é moi distinta, ¿no? E esa é unha clave importante desde o punto de vista empresarial, ¿no? Estar cos tempos para sobrevivir, para sosterse e para seguir funcionando como tal, ¿no? En ese sentido, Valdeorras é unha terra de emprendemento, eso non hai ninguna dúbida, xa vos digo que así mo teñen recoñecido desde este ano que estou de subdelegado fora de Valdeorras. É unha terra de emprendemento, unha terra de iniciativas, unha terra de comercio, unha terra de actividade comercial que dá vida tamén ás nosas rúas, ¿no? Moitos visitantes comproban a actividade que hai nas mañás do Barco, nas rúas do Barco durante a mañá, a xente comprando, mercando aquí. E eu tamén podo comparar, isto só lo digo aquí, comparar con outras vilas e aquí hai moita actividade, de tal maneira que hai emprendemento e iso é porque a xente do Barco é emprendedora. Neste sentido, as administracións temos que dar os servicios efectivamente necesarios, non só directamente ás empresas, que tamén, a través de subvencións ou canalizacións de axudas para a formación ou para a contratación específica con algúns programas, sino tamén creando servicios globais para a poboación das que ao final se beneficia o bienestar da ciudadanía, a capacidade de compra e, polo tanto, a empresa pequena e grande. E as administracións temos que estar aí. E tamén, por suposto, impulsar e mellorar as infraestructuras, as capacidades de conexión, de teleconexión e as capacidades de conexión por estrada e de comunicación. E aí se está, e aí estamos, ¿no? Teño que decir que este último ano, desde que eu tomei posesión do meu cargo, melloráronse as comunicacións da primeira decisión que se tomou, que foron mellorar todo o que o firme da A52 na zona de Ourense, a Vigo, conexión Vigo-Ourense cara a Benavente, e estánse ainda traballando, pero xa se fixo moito tramo de mellora da capa de rodadura das conexións da A6, que estaban todas en un estado deficiente, produto de anos de pouca atención e abandono. Primeiro, as autovías, e en segundo lugar, as nacionais. E aí está posicionada en primeiro lugar, desde o punto de vista técnico, desde o punto de vista político, a Nacional 120. Xa quero decir claramente que as dúas grandes accións que creo que a maioría de vos sabedes, que teñen que ver con a mellora das comunicacións terrestres de o Barco con Ourense, que vai seguir estando onde está, eso tamén, que son a creación de carrís adicionais na zona baixando da Guítara, máis a mellora da capa de rodadura integral en un proxecto de varios anos, de 2 ou 3 anos, eso está en marcha. En primeiro lugar, os estudios xeotécnicos para pasar do estudio de deseño ao estudio constructivo dos 3 carrís xa está en marcha, primeiro paso para facer a redacción do estudio de construcción, e a proposta da mellora integral da capa de rodadura da Nacional 120 desde Valdeorras hasta o límite con
con Ourense, porque todo en realidad é a provincia de Lugo, eso en estes momentos está con prioridade técnica, con prioridade política, podo decir que está no despacho que ten que estar, na mesa que ten que estar, na carpeta que ten que estar, con prioridade en ambos sentidos. E hasta aquí podo leer. Pero desde logo sí que podo decir que o compromiso da administración, tanto no punto de vista político como técnico, é tan potente como a necesidade e como compromiso e as peticións do propio sector empresarial. E tamén quero decir que neste impulso formaron parte tamén os alcaldes da comarca, quizáis de maneira máis silenciosa, pero formaron parte do que son as iniciativas para seguir avanzando neste tema. Entonces, aí estamos porque é o compromiso, e non hai escaqueo, nin hai ningún tipo de desación de responsabilidades. Porque ademais as infraestructuras o que permitirán, e a millora en xeral das aportacións das administracións e o traballo conxunto, permitirán unha economía e unhas empresas máis sostibles. O máis sostibles é un termo que se emplea con moita frecuencia últimamente e eu quero determe un poquinho porque sí que creo que define o que ten que ser unha empresa. E creo que aprendín, sobre todo, a parte da miña formación, neste último ano asistín a grupos de traballo, debates e tamén ponencias de empresarios en donde ao final coincidían todo no fundamental. As empresas teñen que ser sostibles porque hai que ser sostibles desde o punto de vista económico, iso é evidente, teñen que ser rendibles, hai que ganar cuartos, hai unha xestión, ten que haber unha xestión que garantice a rendibilidade, teñen que ser sostibles desde o punto de vista medioambiental, porque as empresas transforman recursos e, por lo tanto, hai que garantizar a sostibilidade do recurso para que a empresa teña futuro, e ten que haber unha sostibilidade social, de tal maneira que haxa un entorno laboral en donde o traballador se sinta parte do proxecto empresarial e, por lo tanto, se implique. Con esas tres patas, sostibilidade económica, sostibilidade medioambiental e sostibilidade social, se sostiene el sector económico e a empresa. Por lo tanto, esa é unha visión global que hai que ter, que además forma parte dos proxectos dos ministerios, do Goberno de España e da Unión Europea. Me parece que é algo ineludible, que todos temos que pensar. É difícil, sei que é difícil, porque cando un está preocupado do inmediato e do día a día e da recaudación de cada día e de solucionar un problema de un suministro ou de un proveedor ou de un cliente, é difícil pensar en todo isto, pero desde logo a orientación global das administracións vai por aí, e además inspirada nas fontes nas que estamos todos enmarcados, que é as fontes que nos proporciona a Unión Europea. Nese sentido, quero recordar aquí tamén outra mensaxe que lle escoitei ao CEO dunha empresa galega moi potente, o director executivo, que estuvo falando describindo o panorama económico galego, e entonces primeiro soltou así unha serie de cuestións dirixidas á administración, que son as habituais, excesiva regulación, mellora de infraestructuras, etc. Pero tamén dixo cousas dirixidas ás empresas. El dixo que o que máis botaban falta na empresa galega, e ele era un xestor dunha empresa galega, decía que era reinversión en innovación. Non é que non houbera, pero botaban falta en comparación con outras comunidades autónomas. Dixo que era un elemento clave reinversión empresarial e melloras na innovación. Era un elemento clave iso para a sostibilidade empresarial e a garantía do futuro. Nese sentido, en Valdeorras temos sectores importantes do punto de vista económico. O sector da louxa, que está moi potente, moi dinamizador, que además xenera outro tipo de actividades económicas subsidiarias que teñen que ver co transporte, coa madera, cos mecanizados, con outros sectores subsidiarios. E temos o sector vitivinícola, que é moi potente, e que son dos sectores importantísimos e privilexiados. De feito, a pizarra está dentro do catálogo de materias primas minerales protegidas da Unión Europea e do Goberno de España. Nun contexto en donde temos que, desde o punto de vista económico global, buscar autoabastecernos de materias primas minerales estratégicas porque non é conveniente importalas todas, a pizarra está dentro dese esquema estratégico. Por lo tanto, vai dar lugar a unha serie de canales de beneficios económicos para este tipo de empresas. E o sector vitivinícola
nun momento competitivo con aranceles e con competencia internacional é beneficiario e vai ser beneficiario das políticas de protección aduanera e de promoción de ventas en terceiros países. En ese sentido, o compromiso da Administración vai acompañando as empresas. Pero non me quero olvidar dun sector que me produce moito cariño e moito arimo falar del como o sector do comercio, o sector de pequena empresa, que é realmente o termómetro de como funciona a economía. Se a economía en xeral vai ben, e hai traballo, e hai gasto, e hai salarios dignos, o comercio se beneficia de maneira automática. E iso é un termómetro de como está a economía global, en todo caso tamén de Valdeorras e do Vara. Necesita atención, ese sufrimento diario do comerciante, ese levantarse cada día e saber que vai pasar, tamén eu coñezo desde o punto de vista familiar, ese convivir coa incertidumbre en moitos casos e coas malas noticias, que ás veces hai que superar e volver a abrir a persiana, hai que estar acompañando o comerciante e para min o sector do comercio no Barco é clave, fundamental e además nos distingue con respecto a outros. Entón, desde aquí non quero nada máis que decir, que xa bastante falei, o compromiso do goberno con todas estas institucións. As portas da subdelegación están abertas para todas as institucións representativas. É clave, imprescindible e insustituible unha asociación como a EVA, porque ademais garantiza unha interlocución fluida, rápida e eficaz coas administracións. É fundamental unha asociación consolidada. Así que, desde o meu punto de vista, están abertas as portas para calquera tipo de demanda, solicitude, calquera tipo de queixa ou de vías de comunicación, porque aí estamos, e estou eu, para comunicar e poñer en comunicación o sector empresarial con sectores da Administración Central. En ese sentido, non me queda máis que decir que estou a vosa disposición. Moitas gracias por esta invitación, moita sorte, Carlos, nesta etapa. Longa vida a EVA e longa vida a Valdeorras. Gracias.